Ribeira marchou contra o cancro. As rúas tiñíronse de verde na andaina solidaria na que participaron decenas de persoas e se homenaxeou a Alex Vidal e Juan Villares. A Asociación Española contra o Cancro de Ribeira viviu unha xornada de sábado moi intensa. O malecón ribeirense foi o centro neurálxico e nel houbo actividades para todos os públicos dende a mañá. Os integrantes da Academia de Quempo de José Cardalda realizaron exhibicións, montaron hinchables e Mimarte impulsou unha sesión de baile de participación libre. Moitas persoas achegáronse ao longo do día, pero a Marea Verde congregouse arredor das 6 da tarde, hora fixada para o inicio da andaina solidaria. Un ano máis, a participación foi moi elevada, algo que destacou a presidenta da Xunta Local da Asociación Española contra o Cancro, María José Carreira. Estamos moi contentas porque este ano é un ano onde tivemos moitísimos actos e sempre acadamos unha resposta pois moi importante dos nosos veciños. Hoxe temos un día demasiado soleado, cambiamos a data de outubro a maio buscando mellor tempo, pero parece ser que hoxe temos un tempo demasiado caluroso para poder afrontar agora esta andaina das 6 da tarde. Pero sí que a levaremos a cabo, iremos bordeando a playa de Coroso ata chegar á punta de Coroso e logo pois daremos volta. Unha vez chegados de novo ao malecón, procedeuse a entrega dunhas distincións especiais aos homenaxeados deste ano. Por unha banda, Alex Vidal, o noso parataekondista de recoñecemento mundial, o que sempre leva a bandeira de Ribeira moi alta. Queremos agradecer toda a súa carreira deportiva que xa pon fin. Por outra banda, o noso Juan Millares, que demostra que calquer idade é boa para practicar deporte, para comezar acadando 3 medallas de ouro no último campeonato de Quempo, algo nada desdeñable. En máis de 300 persoas sumáronse a esta andaina solidaria que percorreu Ribeira a prol da investigación do cancro. A climatoloxía que nas anteriores edicións foi adversa e nos choveu, pois desta banda, pois o sol seguramente fai que moita xente vai á playa ou a actividades con a outros destinos, entón pois non veñen a nosa andaina, pero aínda así estamos moi contentas porque a resposta sempre é moi boa. O percorrido foi de 5 km e saíuse do malecón rumbo a Coroso. Ali realizouse unha parada onde se leron varios textos, poemas aos que Lorena Ordóñez, paciente de 34 anos, e María, a irmá de Tomás Colomer, falecido hai 2 anos, puxéronlle voz. O percorrido retomouse cara a Riazor para poñer de novo rumbo ao punto de partida. Carreira agradeceu a todos os voluntarios, colaboradores e asistentes a súa participación nesta andaina en marcha contra o cancro.